arde, arde o bosque, os cultivos, as vivendas, nesta terra o desgoberno, sementando so miserias. Arcolitos celulosa, constructoras e mineiras, e o PP xa nos dan lumes con mortes e máis miserias. Defendámola entre todas, que non se perda esta terra. Os traballadores de Seaga avisamos a Xunta con tempo suficiente para montar o dispositivo, que non se nos botara a calle o día 11, e que se nos volvera a chamar o día 13, como se nos fixo, estando nas bases sin actuar nos incendios hasta o día 16. É vergonzoso. A política da Xunta con respecto aos traballadores de Seaga é a do ninguneo. Somos os irmáns pobres na extinción de incendios e debemos de estar dentro do colectivo do Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia. Non apartados nunha empresa pública sen convenio desde fai 10 anos, sin dereitos. Bueno, coa lei de depredación, o Partido Popular o que pretende é instaurar en Galiza un futuro no que afondemos nun modelo económico e social de tipo colonial, onde a nosa economía estará vinculada á expoliación dos nosos recursos e a atraer a fondos de inversión coa única intención de plantexarlles e de darlles con subvencións públicas e con incentivos fiscais un paraíso no que invertir e onde valerá todo para a actividade económica sen importar nin a destrución do medio ambiente, nin o que significa de desmantelamento dos nosos sectores productivos e de arrase no rural. Non imos entregarlles a razón nin a terra, porque só se compra o que está en venda. E a nosa resistencia é a negación da súa ambición. A nosa terra é nosa e non das súas S.A. Na terra dos xejos, o chosco é o rei, que todos os males sexan estes. Galicia, calidade, España!